Boa tarde a todas e a todos. Iniciamos o pleno extraordinario 20 de outubro de 2021. Primeiro punto de orde do día, proposta a aprobación inicial do Regulamento Orgánico de Participación Cidadá. Ten a palabra a conselleira de Participación Cidadá. Gracias, alcalde. Bo días. O Regulamento de Participación Cidadá é o conxunto de accións a través das cales os cidadáns intervenen na esfera pública e, polo tanto, tamén na esfera política. Mediante a participación cidadá, toda persoa ten dereito, tanto individual como colectivo, para deliberar, discutir e cooperar coas autoridades públicas. O regulamento que se expón hoxe ao pleno revela o compromiso do Concello ante os e as cullerdenses para fomentar a participación democrática e a transparencia nos asuntos públicos locais, de acordo co ordenamento constitucional e conforme os principios da Carta Europea de Autonomía Local, así como dos artigos 9.2 e 23.1 da Constitución Española. O novo regulamento cumpre ampliamente o recollido na Lei de Transparencia e na legislación vixente nesta materia, tal e como se expresan os informes perceptivos. O regulamento que hoxe traemos para a súa aprobación inicial recolle directamente os orzamentos participativos no título 3 do capítulo 4, fixando datas concretas para a presentación das propostas veciñais, dotando así o procedemento dunha maior seguridade xurídica para os veciños e para a nosa institución. Fomenta unha maior participación, xa que non só as asociacións presentarán as súas propostas, senón que se abre este proceso de elección de propostas a toda a veciñanza do noso municipio, facendo así posible que particulares non integrados no tecido asociativo de Culleredo poidan participar neste proceso. Por todo isto exposto, pido o voto favorable desta corporación para a aprobación inicial deste regulamento. Moitas gracias. Moitas grazas, señor alcalde. En poucas semanas chegaremos ao seu cuarto aniversario como alcalde de Culleredo. Mais nestes 4 anos a veciñanza cullerdense ten pouco que celebrar. Todas e todos lembramos como naqueles primeiras semanas do seu goberno prometía transparencia, dando a entender a falta dela no anterior goberno, participación veciñal e celeridade na contratación daqueles servizos e contrato. Naquelas primeiras entrevistas, aqueles eran os grandes titulares. Contratación daqueles servizos e contratos que incluso poñía datas, falando de ano e medio para que todos estivesen regularizados. Pois ben, 4 anos despois, atopámonos nun pleno, no que, por certo, votábamoslo de menos, e que exemplifica a perfección a súa xestión á fronte deste goberno municipal. Traen a aprobación dunha conta xeral con máis de 8 millóns de euros en pagos con reparos suspensivos por omisión de requisitos esenciais, é dicir, para que todo o mundo entenda, máis de 8 millóns dos 12 destinados a pagos de facturas foron a dedo, sen seguir ningunha das fórmulas de contratación recollidas na Lei de Contratos do Sector Público, un 68%. Esta era a transparencia da que vostede facía bandeira, non? Este é o resultado dos seus 4 anos de xestión para a licitación dos servizos públicos prestados en precario. Outro exemplo de como este pleno reflicte os seus 4 anos á frente deste goberno. Traen unha modificación de crédito para incorporar ao orzamento municipal de máis de 5 millóns de euros do remanente municipal do que tanto temos falado aquí, da Lei Montoro, da que nos lamentamos durante anos que non permitise destinar o aforro da veciñanza a novos proxectos para o municipio. E resulta que cando por fin se abre esta posibilidade, máis da metade dos cartos que hoxe queren incorporar ao orzamento son para pagar pufos. Máis de 2,5 millóns de euros dos aforros das cullerdenses destinados a pagar condenas de sentenzas xudiciais nas que o goberno municipal non soubo defender os intereses municipais ou nas que ten que asumir as desfeitas do pasado. E, por suposto, unha modificación de crédito por valor de 5 millóns de euros na que non contaron para nada coa participación veciñal. Desde o BNG temos reclamado, e así lle lo temos trasladado, que nos parecía fundamental e un dereito da cidadanía o de dispor cando menos da posibilidade de expresar a que querían dedicar estes cartos,
como mínimo o 25% dos mesmos, como recollen os distintos regulamentos de participación cidadá. E falando de participación cidadá, hoxe presentan neste primeiro punto da orde do día un novo regulamento orgánico de participación cidadá que ven a poñer paus nas rodas á participación veciñal. Unha participación que xamais promocionaron, que xamais facilitaron, que xamais visibilizaron e que, obviamente, pola proposta que hoxe traen aquí, queren cortar de raíz, porque a vostedes moléstalles que a veciñanza exerza os seus dereitos de participación e quedaron ben retratados cando nun dos últimos plenos negaron a toma da palabra dun veciño que quería facer unha pregunta sobre un asunto do pleno, posibilidade recollida no Regulamento Orgánico Municipal, ou nas múltiples ocasións nas que teñen desbotado calquera tipo de alegación ou proposta veciñal nos diferentes procesos e expedientes municipais. E vostedes tampouco é que aquí se estean poñendo espléndidos nin espléndidas, e que non están máis que recollendo en termos de dereitos de participación e de acceso á información o que xa recolle a Lei de Transparencia de Acceso á Información Pública e de Bo Goberno. O caso é que cumpren vostedes esa lei e os seus propios regulamentos. É evidente que non. A propia Oficina da Valeduría do Pobo, non o decimos nós, tenlle sacado as cores con requerimentos ata 3 e 4 veces para que un veciño ou veciña puidese ter acceso á información municipal, tal e como se recolle nestes regulamentos municipais ou como se di na citada lei. O informe da Valeduría do Pobo en 2020 sitúanos como segundo municipio de toda Galicia por detrás do Concello da Coruña en reclamacións ao Concello para acceso á información pública. Creo que eso deixa en evidencia, aínda que meneaba a cabeza, de que non cumpren co recollido nos regulamentos nin en esa lei. Podenllo preguntar tamén a todos aqueles veciños e veciñas que agardan sen descanso pola resposta aos seus requerimentos presentados por rexistro e dos que nunca obteñen resposta. Ou aqueles máis de 500 veciños e veciñas que presentaron as súas sinaturas solicitando melloras no servizo da auga e que siguen sin resposta despois de máis dun ano. E que presentan agora? Un regulamento que ven a derrogar outros 3 regulamentos xa existentes que, canda menos, contaban cun procedimento claro e definido para a participación veciñal que agora borran, eliminan ou deixan a criterio da interpretación. De quen? De vostede, por suposto. Pero imos ir revisando diferentes aspectos nos que este novo regulamento restrinxe aínda máis se cabe a participación veciñal. Comenzando polos prazos de resposta a calquera petición, que pasan dun mes, como constaba no anterior regulamento, a 30 días hábiles, é dicir, un mínimo de 6 semanas. Ou, por exemplo, a solicitude do dereito a intervención en pleno, que se limita a súa solicitude até as 14 horas do seguinte día hábil á convocatoria do pleno ordinario no que se pretende participar. Ben, podería dicirme vostede en que momento se fixo pública a orde do día do último pleno municipal ordinario? Nunca. Nunca. Ainda o revisei hoxe. Como pretende que se solicite unha intervención en pleno se non se dá publicidade nin a súa convocatoria nin aos temas que nel se tratarán? E ademais engaden a necesidade de presentar un acordo asembleario onde se avale a intervención en nome da asociación representada nesa intervención. Pero é vostede consciente da dificultade de cumprir con este requisito nun prazo mínimo de moi poucos días. Esta é, sen dúbida, unha estocada a morte para este dereito que nos últimos anos foi utilizada por varios colectivos neste pleno e que agora complican aínda máis se cabe. Continúan a recoller a potestade do alcalde ou alcaldesa para establecer unha quenda de rogos e preguntas do público asistente sobre temas de interese municipal que ven recollido no propio Regulamento Orgánico Municipal. A pregunta é, pensan cumprilo? Ou pensan negar esta posibilidade, como xa ven facendo nas últimas solicitudes presentadas por veciños e veciñas para facer uso desta oportunidade de participación? Eliminan vostedes tamén a posibilidade de que unha consulta popular sexa iniciada por iniciativa realmente popular.
No anterior regulamento recollíase esta posibilidade se un 5% da poboación maior de 18 anos así o solicitaba, un feito que penso que nunca se deu e que xa de por sí é ben complicado alcanzar ese consenso para as veciñas e veciños do noso municipio. Sen embargo, vostedes cortan de cabeza esta posibilidade e deixan só nas súas mans a posibilidade de iniciar o procedimento para unha consulta popular. E agora pasamos ao completo desmantelamento da mínima estructura de participación cidadá que existía con regulamentos e procedementos estructurados. Os Consellos Sectoriais e o Consello Xeral de Participación Cidadá, que vostedes maltrataron durante anos, retiraron de funcións e cometidos, e que utilizaron para manipular a participación veciñal nos orzamentos. Pois ben, non foi dabondo con ignorar completamente a existencia destas estructuras de participación veciñal, senón que agora, con este novo regulamento, se lle retiran funcións e se limita a súa actividade a unha reunión ao ano. Os Consellos Sectoriais e o Consello Xeral de Participación Cidadá son as únicas estructuras recollidas neste regulamento e nos anteriores que contaban cunha clara participación da veciñanza estructurada a través das diferentes asociacións presentes no noso Concello, cunha composición e un sistema de elección dos seus representantes clara, con regulamentos específicos, unha periodicidade marcada nas súas reunións, aínda que vostedes esquecese habitualmente de convocalas, só cando lle interesaba, para celebrar a súa pantomima de presentación de proxectos veciñais nunha folliña que vostede denominaba a nosa proposta para os orzamentos participativos. Se esa é a súa forma de entender a participación veciñal, como se di coloquialmente, apaga e vámonos, e nin este, nin 100.000 regulamentos servirán para nada. Pois ben, non só retira as funcións principais dos Consellos Sectoriais e Xeral de Participación Cidadá, senón que crea unha nova estructura que denomina foros e observatorios locais, cunha composición aberta, indeterminada, e cunhas competencias de moito maior incidencia real que as dos propios Consellos Sectoriais e Xeral de Participación Cidadá, como, por exemplo, entre comillo, participar na toma de decisións sobre as medidas a adoptar polo Concello ou controlar a execución por parte do Concello das actuacións que aprobase a partir dos informes que emitise o foro ou o observatorio local. Pode vostede explicar a necesidade de duplicar unha estructura xa existente en detrimento desta para crear unha nova estructura totalmente nova con atribucións que poderían asumir perfectamente os actuais Consellos Sectoriais e Xeral de Participación Cidadá? Por favor, déanos unha explicación convincente. E nesa condena a morte dos Consellos Sectoriais e Xeral de Participación Cidadá, elimínase de raíz a actual estructura para a participación veciñal nos orzamentos. Non lle será suficiente con manipular o procedimento de orzamentos participativos para presentar as súas propias propostas como única posibilidade para a aprobación dos orzamentos participativos dentro do Consello Xeral de Participación Cidadá, sen escoitar as propostas dos membros do Consello e sen seguir o procedimento que estaba ben claro e recollido nos regulamentos do Consello Xeral de Participación Cidadá e no regulamento marco dos Consellos Sectoriais, que hoxe pretenden derrogar mediante este novo regulamento. Non lle será suficiente con invisibilizar esta oportunidade á veciñanza. Nunca fixeron ningún aceno de publicidade do procedimento de orzamentos participativos. Xamais. Tiveron que ser os grupos da oposición, como do BNG, que nes informasen á veciñanza desta posibilidade de decidir o destino dunha parte do orzamento de investimentos. Vostedes sempre, no minuto de desconto, presentaron as súas propostas como veciñais nunha mofa descomunal á participación veciñal da que nestes momentos pretenden facer bandeira. E máis, tiveronse que acordar de incluir os orzamentos participativos neste regulamento polas propostas veciñais, tal e como indican no seu informe, a raíz das alegacións, non alegacións, sino propostas para incorporar a este documento. Pois ben, a esa mínima estructura de procedimento para a decisión dos orzamentos participativos, elimínana neste novo regulamento. Antes contábamos cun procedimento no que, negro sobre branco, aínda que despois vostedes sempre procurasen o gris, a veciñanza tiña a posibilidade de tomar a decisión dos proxectos aos que ían destinados estes cartos. Pódeme vostede dicir, neste novo regulamento, quen decide os proxectos aos que se destinan
os cartos sobre os que deberían ter a decisión os veciños e veciñas, dígame, quen toma esa decisión con este novo regulamento? Gracias. Gracias, alcalde. Empezo polo final. A decisión no regulamento será tomada polos técnicos do Concello de Culleredo. Tamén gustaríame dicirlle que as propostas que trae este grupo de goberno hoxe aquí para aprobar para os orzamentos non son propostas que nos hayamos inventado, son propostas da veciñanza de Culleredo. Non sei se vostede sabía eso. E despois gustaríame dicirlle que a intervención no pleno ata o de agora no regulamento que está actualmente en vigor non estaba regulada, agora está regulada, garante un proceso máis democrático, xa que garante aos asociados das asociacións que o representante que os represente aquí exprese o sentir da maioría dos asociados, non só o seu sentir individual, como ten pasado en outras ocasións. Nada, simplemente decirlle que o das preguntas que vostede di xa estaba regulado no anterior regulamento, simplemente igual. Os consellos sectoriais están exactamente igual que no anterior regulamento. Simplemente parece que os que queren cortar a participación cidadana son vostedes, que non están de acordo con que os cidadáns de Culleredo, se non pertenecen a ningunha asociación, non podan participar nas propostas para os orzamentos. Simplemente dicirlle iso e nada, volvo a pedir o voto favorable para este novo regulamento. Gracias. Sí. Gracias polas súas respostas. Sinto decirlle que si quen toman as decisións finais de a que se dedican eses orzamentos son os técnicos municipais, entón estes non son os orzamentos participativos. Ata o de agora, quen decidía, por suposto, co estudio que teñen que levar as propostas dos técnicos municipais, quenes decidían a que se dedicaban os cartos do 25% do orzamento de investimentos, era a veciñanza. Agora isto vai deixar de ser así. Está negro sobre blanco na falta de planificación deste regulamento. Dime, ademais, que isto está feito coas propostas dos veciños. Por suposto, eu as lin todas, as que se presentaron. Creo que son, ahora estaba buscando o número exacto, creo que son 8. Todas nunha mesma dirección. Todas a mesma, debería de decir vostede. Efectivamente. Home, que un procedimento tan importante como este de participación cidadá reciba 8 propostas, xa fala e moito berra da súa falta de publicidade deste procedimento. Non pode decir que está feito coas aportacións dos veciños cando se recibiron 8 aportacións e todas basicamente no mesmo sentido. Non está feito coa participación veciñal. Vostedes non quixeron, non deron ningunha publicidade a este procedimento e o sabe perfectamente. Mire, a participación en pleno, eu non sei se liu o actual regulamento de participación cidadá. A participación en pleno, por suposto que está regulada no actual e vixente regulamento de participación cidadá. O que ven a facer o novo regulamento é poñer maiores dificultades a esa participación. Tanto polos límites para a solicitude dese dereito, que, como sabe vostede, pasan de ser do día hábil anterior á celebración do pleno ás 2 da tarde do seguinte á convocatoria. Creo que a diferencia vese perfectamente, verdade? Cando, ademais, volvolle dicir, cando dan vostedes publicidade ás convocatorias dos plenos? Cando? Poñolle o exemplo do último. Nunca. E o que é evidente tamén é que nin liu o regulamento vixente, nin liu os regulamentos dos consellos sectoriais e do Consello Xeral de Participación Cidadá. Se así o tivese feito, saberá que o que lle está facendo este novo regulamento é deixalos sin funcións e construir unhas novas estructuras que, se non de feito de facto,
veñen a sustituílos. E despois que nos acuse de non querer facilitar a participación veciñal, cando lle repito, non foron quen nunca xa máis de dar publicidade a todas estas posibilidades de participación veciñal. Tivemos que ser os grupos da oposición os que fixéramos esa publicidade. E o saben perfectamente, tan ben como a nós. Que vostede nos acuse a nós de querer poñer trabas á participación veciñal non amosa nada máis que a falta de confianza no texto que propoñen hoxe. E que teña que defendelo acusando a outros das fallas no seu texto. Nada máis, nós, desde logo, este novo regulamento non o poderemos apoiar e o que sí que faremos é dar novamente publicidade para que durante o proceso de exposición pública a veciñanza de verdade poida defender os seus intereses e presentar alegacións ao texto. Moitas gracias. Simplemente facer un último apunte, comentarlle ao concelleiro do BNG que o borrador do Regulamento de Participación Ciudadana estivo exposto públicamente do día 7 ao 29 de outubro para a consulta pública. Nada máis. Moitas gracias. O sabemos, igual que o sabían os 8 que presentaron alegacións. Outra cousa é que fagan publicidade desa exposición pública. Que o que deberían ter feito? Si que é moi sinxelo. Estivemos durante moito tempo a vanguarda co tema dos orzamentos participativos. Por desgracia, estámonos quedando moi atrás. E calquera veciño que nos este escoitando sabe perfectamente que pode escoitar na radio cuñas publicitarias doutros concellos invitando a súa cidadanía a participar nos proxectos de orzamentos participativos. Incluso por importes moito menores que o que ofrece o Concello de Culleredo. Home, xa nos gustaría escoitar as mesmas cuñas publicitarias para que a xente participe no proceso de orzamentos participativos do Concello de Culleredo. Nunca, xamais, fixeron publicidade e non digo expoñer públicamente, que é un requerimento legal, que non está vostede tampouco exaltada facilitando a información pública. É un dereito dos cidadáns a que este texto este exposto públicamente. Faga vostede publicidade desta exposición pública e da posibilidade de participar da cidadanía da vida pública e política. Eso é facer publicidade, non expoñer un documento. Ben, en calquera caso, decirles que este regulamento está inspirado nunha parte porcentual moi importante no regulamento que foi aprobado na FEN, na Federación Española de Municipios, e unha das principais fontes de inspiración do mesmo. O anterior regulamento pois databa do ano 2008, a modificación que sufriu ou que debería de sufrir, ao mellor xa chega un pouco tarde, debería de haberse modificado anteriormente, e en calquera caso, ao final, quenes decidimos os orzamentos somos os representantes municipais que estamos aquí na corporación con o noso voto. E tamén darlle simplemente un dato. Dende o 2013 ata o 2021, sacando o ano de pandemia, foron os anos nos que a cidadanía deste Concello máis participou, porque cando gobernaron vostedes este Concello, dende o 2007 ata o 2013, non convocaron nada, e eu era concelleiro. Entón, mire onde está a diferencia. Pode decir o que queira, solo hubo 2 concellos sectoriais. No primeiro ano, no 2008, non hubo máis. máis participación desde que estou eu aquí neste Concello non a hai. Cando gobernaban ustedes non había participación. Sabe o que non había antes de que pasara o BNG por este Concello? Polo goberno municipal. Non había un regulamento de participación cidadá. Entón, volvemos... Ano 2008. Exactamente. Gobernaba o BNG, cogobernaba o BNG e redactáronse un regulamentos de participación cidadá. Moitas gracias polo piropo. E repítolle novamente, non van a dar leccións o BNG neste tipo de cuestións. Pelexamos, de verdade, que ademais a veciñanza que se achega a nos o sabe, pelexamos día a día para que os veciños e as veciñas de Culleredo poidan participar neste pleno e en todos os órganos que lle son de lei e que veñen marcados nos regulamentos de participación cidadá deste Concello. Entonces, acusar ao BNG de querer poñer paus nas rodas a participación veciñal non fala mal
Nada máis que de vostedes mesmos. Gracias. Bueno, está claro que unha cousa é predicar e outra dar trigo. Vostedes aprobaron un regulamento no 2008 e nunca convocaron os consellos sectoriais, porque eu fui un concelleiro neste concello dende 2007 e ata 2013 solo fun un ano os consellos sectoriais. E os mismos que redactaron ese regulamento son os mismos que decidiron non convocalo. Saben por qué? Porque estábamos nós, eu personalmente co meu equipo, na oposición nese momento, e lles molestaba que poidéramos, non sei, incitar a que a cidadanía, e entonces non lles interesaba. Agora sí, dende o 2008 ata o 2013, pode baixar o dedo que se me din conta de que queda a palabra, dende 2008 ao 2013, diga vostede o que queira, que son os mellores facendo regulamentos, que son os mellores promotores e predicadores da participación cidadá, pero os feitos nesta corporación, que son os que eu me remito, din o que din, e consúlteno. Non convocaron prácticamente ningún consello sectorial. E nos privaron, e sí que privaron vostedes a oposición do ano 2008 ao 2013 a coparticipar coas asociacións veciñais deste concello, pois non sabemos respondendo a que criterio, pero se son tan defensores dela, por que cando gobernan vostedes non lles interesa a participación? Hombre, e ademais eu leio os regulamentos dos concellos que gobernan vostedes e non distan moito deste, non distan moito deste. Dígame. Sabe os consellos que foron convocados desde que vostede é alcalde, que é o responsable de convocar eses consellos? Sí, todos. Creo que si volve a ler o regulamento do Consello Xeral de Participación Cidadá, ten que ter reunións trimestrais. Cantos convocou? Todos. Durante estes 4 anos? Todos. Todos cantos son? Son 4 por 4, 16. Cantos? Debo a dar outro dato. Mire, cantos? Non se poden aprobar os presupostos municipais se non se reúne o Consello de Participación Cidadá. E vostedes, cando gobernaron, nin eso facían. Eso é mentira. E volvo a decir, cantos dos 16... Nin eso facía. Cantos dos 16 convocou? Hombre, pero xa lle dicen que unha cousa é predicar e outra dar trigo. Cantos dos 16 convocou? Pois a maioría seguro que as convocamos. Cantos? Hombre, moitos máis que vostede, se non todos. Eu ningún, nunca fun alcalde, non era a miña competencia. A súa sí, cantos convocou? Todos, prácticamente todos os anos. Os 16? Todos trimestrales? Este ano ainda lle quedan uns cuantos por convocar que non convocou. Home, por favor. Home, por favor, es en favor. A usted lle parece que a mascarilla vostede é levada de adorno, claro. Non, a vostede o que lle parece que o micrófono sirve para mentir. Sí, non está para eso. Entón é unha pregunta moi sinxela. E se non a quere responder non pasa nada. A min o micrófono me sirve para mentir. A min o micrófono sempre que o utilizo, porque ademais eu son profesional desto, me sirve para decir a verdad. Usted sí que fai moita demagoxia cando encende o micrófono. Moita. E predica e non dá trigo. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Votan a favor os concelleiros e as concelleiras que integran o Grupo Municipal do PSDG-PSOE, en contra as concelleiras e concelleiros dos grupos de BNG Alternativa dos Veciños, e se absteñen o concelleiro e a concelleira do Partido Popular. Moi ben, gracias. Punto número 2. Proposta sobre exame de alegacións presentadas e informe Conta Xeral 2020. Perdón, señor alcalde. Sí. Esa proposta foi correxida. Ah, sí, é verdad, sí. Me paso, por favor, a... Disculpe. Proposta sobre a aprobación da Conta Xeral do Concello de Culleredo correspondente ao exercicio 2020. Ten a palabra, concelleira. Moitas gracias, señor alcalde. Formulada e rendida a Conta Xeral do exercicio 2020 e informada pola Comisión Especial de Contas o 27 de agosto do 2021, publicouse anuncio de exposición ao público no Boletín Oficial da Provincia do 3 de setembro. E durante o período de exposición pública presentáronse 7 reclamacións á Conta Xeral. Á vista das mesmas, a interventora municipal emitiu un novo informe no que di que non procede a estimación das reclamacións presentadas, pois, según expón, a Conta Xeral formouse pola interventora xeral con base na información contable.
Todos os aspectos pertinentes relativos á mesma foron obxecto de informe que a acompaña. Non é obxecto da conta xeral nin do seu informe a valoración de aspectos que non se derivan da información contable. E con base nese informe da interventora xeral, a conta xeral foi informada de novo favorablemente na Comisión de Contas. E agora proponse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. 1. Rexeitar a totalidade das reclamacións presentadas polos motivos que se expresan no informe de intervención. E 2. Aprobar a conta xeral do Concello de Culleredo correspondente ao exercicio 2020. Moitas gracias. Alguna intervención? Señor Chouciño, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Por favor, cando diga que o BNG que gobernaba, diga quen era o alcalde en ese momento. É como foi vostede que empactou despois con ese alcalde cando se estaba facendo algo tan mal por ese cogoberno. Vamos que a conta será. Pois por algo sería, claro. Vamos que a conta será. O primeiro, felicitar a veciñanza que presentou alegacións. Presentar alegacións é un dereito, e se sacalse só o sentido das alegacións que un veciño ou veciña que non estea conforme o poña por escrito e o someta a contraste dos órganos que deciden debe ser ben recibido. Volvemos a falar de participación. É un dereito a participar en decir en como se ve a conformación da conta xeral do ano anterior, que é o que vimos deliberar aquí, non? Si que está todo recollido aí e si se está conforme con que se recolle. Pero tamén hai que decir que as alegacións non falan de calquera cousa. As alegacións veciñais están pedindo unha auditoría. A veciñanza está farta de escoitar que vostedes usan os cartos de Culleredo como a quen o escollo dun saco, ao seu antollo e a dedo. E puideron confirmalo na revisión da conta xeral de 2020, agora que efectivamente se conseguiu, por fin, que se colgue na página web e calquera poida descargarlo e mirar o que era o lóxico e ademais era obligado por lei. O que puideron ver os veciños é que hai... Sí, que dizas con que non se está vindo. Ah, perdón. Pensei que estaba preguntando. Ben, sí, moitas gracias, señora Agostizú. Decía que o que puderon ver os veciños que descargaron a documentación do Pleno é que, unha vez máis, hai 248 reparos da intervención en total ao largo de 2020 por un importe de 8.800.000 euros, de un total de 12 millóns de gasto contratado. 2/3 do que gasta o noso Concello en ese tipo de gastos vai a dedo, de forma ilegal, sen cumprir os requisitos esenciais que determina a lei. É tanto como toda a recadación do IBI. Vostedes gastan 200 euros de cada veciño a dedo. Fraccionan contratos para repartirlo sempre entre as mesmas empresas, sen ter que pasar por concursos legais, para que así se sean adjudicados as mellores ofertas e as máis beneficiosas para a veciñanza. Pagan facturas segundo chegan pola porta de servicios que ninguén se fai responsable de ter contratado. A interventora e a secretaria avisanlle reiteradamente de que a contratación verbal está prohibida, pero a vostedes dalles igual. Calquera cousa serve parece para conformar un sistema clientelar. É claro, a veciñanza vaise fartando, porque ademais de ilegal e ineficaz para respostar ás necesidades veciñais. Ben viron vostedes as alegacións. Ben viron, por exemplo, como pudemos ver na prensa estes días, o presidente da Asociación de Veciños de Orro dicíndonos como están as cuestións pendentes en aquel rueiro. Ben viron como fala, por exemplo, un veciño da Corbeira na que nos describe un rueiro que calquera pode ir ver para comprobar que efectivamente dista moito do que se espera de calquera rueiro de hoxe en día. O que si houbo foron unha partida de 46.000 euros para publicidade e propaganda, e con iso parece que van tapando e non queren que saia a luz. É curioso que eses 46.000 euros de publicidade e propaganda se utilicen para non se sabe que, e, efectivamente, como decíamos a través do compañero Gonzalo hai un momento, pois non se esa
para efectivamente darlle publicidade e propaganda a aquelas cuestións de relevancia de coñecemento veciñal. Imos coa conta xeral, decía, miren, vostedes fan cada ano un copia e pega. Para vostedes non é máis que un trámite. Teñen maioría absoluta e non van ter problema en que as súas tropas o aproben acríticamente. Pero é ben que saiban que o copia e pega é tan burdo que seguen vostedes poñendo ano a ano na memoria que elabora a alcaldía que Culleredo vive do sector primario e secundario principalmente, ou que prestan a maioría dos servicios de xeito directo. Pero non imos quedar na anécdota, aquí hai moito miolo como para quedar nas anécdotas. Sobre a cuestión dos 8 millóns gastados a dedo e reparados pola intervención, seguramente non lle será desconocida a doctrina que vai criándose ao respecto desde as últimas reformas normativas. Xa non vale con levantar os reparos e pagar, procede facer revisión do oficio. E como mínimo hai que descontar o beneficio empresarial que se está cargando esas facturas e que non correspondería pagar. A doutrina cifra ese beneficio que non habría que pagar nun 6% de importe pagado nos contratos a dedo. Boten contas. Dos 8 millóns, un 6%, que ven sendo casi medio millón de euros, vostedes estuveron pagando as empresas sen ter contratos previos. Temos que poñernos con este tema. Son moitos cartos que darían para facer moitas cousas en Culleredo. Non imos permitir ningún euro pagado nestas circunstancias. A maiores está a cuestión que levamos anos reclamando. Teñen servicios en contratar que empezan a derivar en cuestións totalmente preocupantes. O servicio de auga potable, a limpeza viaria, a asistencia a domicilio, a sardiñería, e poderíamos seguir. Teñen obras sen recibir, como o pavimento do residencial a Ría, a escollera do Río Trave, as baldosas do Paseo Marítimo, a cuberta do Parque das Brañas. Ningunha delas merece a máis mínima mención na memoria da alcaldía. Por certo, todas elas abertas ao tránsito, malia que o Concelleiro de Medio Ambiente e Obras nos ilustrou no último pleno do seu coñecemento de que non pode ser así, de que as obras non recibidas non poden estar abertas ao tránsito. Recordei en aquel momento e volvo a recordar. Nada desto merece unha liña na memoria da conta xeral. As concesións administrativas frustradas, a garrocha, onde non dan vostedes rematado a liquidación, onde parece que o resultado vai multiplicar varias veces os 360.000 euros que nos deben a exconcesionaria por non pagar o canon, ou o Centro Logístico de Transportes de Culleredo, aí en Ledoño, que pasou de que nos debían 1.200.000 euros a que agora debemos de nós 1 millón e pico de euros. Nada desto merece unha mención na memoria. Todos son feitos relevantes da situación económica que se vai desprendendo de 2020. Algúns deles feitos coñecidos a posteriori, pero como establece o plan contable que teñen que ser mencionados na conta xeral no momento de elaborala. Por se fora pouco, hai outra cuestión. A liquidación do Centro Logístico de Transportes non estaría incluído no crédito a favor do Concello por valor de centos de miles de euros en concepto de impostos que non se terían pagado, que poderían estar prescritos, pero que nunca nos dixeron o estado de tramitación, malia telo solicitado e advertido da súa posible caducidade sen actuar en consecuencia. Recordarán que isto só falamos o ano pasado, e creo que tamén o anterior. O documento que me remitiron hoxe, mal estar casualmente incompleta a información, vai nese sentido. Temoslle solicitado a información, chegou hoxe ás 11 e pico da mañá. Aquí procede que se determinen responsabilidades. Eu creo que xa está ben de tanta sangría. Do Centro Logístico de Transportes daría para un pleno monográfico. Creo que en algún momento deberemos facelo. Cando imos recuperar o aparcadoiro de camións que debe estar rentando centos de miles de euros anuais a quen o explota. Cando debería estar en propiedade municipal. Mesmo o recorda a xuiz que sentenciou sobre a cuestión do litixio de cando a exconcesionaria pedía unha barbaridade na liquidación, non? E recorda que é unha situación ben curiosa que se estea reclamando cartos cando non se entregou o que tiña que entregar. Como pode ser que vostedes tiveren unha estrategia
Respecto da liquidación recorrida por obra lar, recórdolle as palabras da señora Marta Iglesias, tiñan unha estrategia pola que non iban recorrer a sentencia, pero que iban opoñerse ao recurso da outra parte que non lle chegaba e reclamaba máis. Esa estrategia non a entendía ninguén. Bueno, parece que todos os que non a entendíamos acertábamos, porque resultou que acabamos, efectivamente, pois tendo que pagar estes cartos. Outro día díxonos que estaba en casación. Nada me gustaría máis que en fase de casación tuvera un resultado positivo. Non sabemos se desde a última pregunta que lle fixen a semana pasada na comisión temos alguna noticia nova. Se a temos, por favor, déanola. Pero eu creo que aquí tamén procede depurar responsabilidades. Isto non é economía que o aguante. Estamos falando de pérdidas de centos de miles de euros continuamente. Estamos falando sempre de múltiplos de 5 ceros. Isto non é posible. Eu creo que vostedes deberían ver de depurar responsabilidades de que está pasando en todas estas cuestións que lle decimos. Por tanto, por todas estas cuestións, de ninguna maneira se pode aprobar unha conta xeral que vai redactada nestes términos. Incluir na memoria os feitos relevantes, incluso os feitos relevantes coñecidos a posteriori, é obrigado pola normativa contable. Teño feito algunha vez a alusión. Si unha empresa que cotiza en bolsa tuvera as contas ocultando toda esta información na súa memoria, pois debería estar sancionada. Xa sabemos que aquí pasarían moitas cousas, pero debería estar sancionada. O Concello non debe ser menos. É dicir, a conta xeral ten como finalidade conocer o estado do patrimonio a día 31 de decembro do ano que se cerra. Do patrimonio e das contas. Sin toda esta información está incompleto. Estamos totalmente de acordo para cerrar xa cos veciños. Aquí fai falta unha auditoría en profundidade de varias cuestións. E creo que sería ben que se solicitara ao Consello das Contas. Creo que existe a posibilidade de pedilo, así o mencionan os veciños, e creo que deberíamos actuar en consecuencia. Por tanto, si queren que aprobemos as contas, debería levar ese acordo plenario de que solicitemos a auditoría sobre as contas nos términos que nos están dicindo os veciños ao Consello das Contas. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Izaskun. Gracias, señor alcalde. Bueno, en este punto de la cuenta general solo se vota el procedimiento, no el contenido, por lo que nuestro grupo municipal se abstendrá en la votación. Pero, por supuesto, daremos nuestra visión del contenido y de lo que podemos extraer de la cuenta general. Voy a intentar explicarlo para que los vecinos que nos estén escuchando vean el estado en el que nos encontramos, gobernados por una mayoría absoluta socialista. Los presupuestos presentados en el 2020 cumplían la estabilidad exigida entre los gastos y los ingresos. Eran equilibrados. Los ingresos coincidían con los gastos. Entonces vamos a hablar de los 5 puntos que a mí me han parecido más importantes. Ingresos, gastos, reparos de intervención, periodo medio de pago y las alegaciones presentadas. En el tema de los ingresos, si lo analizamos, vemos que su ejecución es baja. Únicamente se ha podido ingresar el 65% de lo presupuestado. En el pleno de presupuestos, nuestro grupo municipal ya avisamos que eran unos presupuestos exagerados e irreales. Y ahora se lo vuelve a poner de manifiesto la interventora, que las previsiones que se hicieron de los ingresos fueron elevadas. Hizo un presupuesto inflando los ingresos. Prueba de ello es que solo se ha ejecutado el 65%. El segundo punto que queríamos hablar, de los gastos, resumimos que hay 3 gastos importantes, ¿no? Que es personal, los gastos corrientes y las inversiones. En función de la previsión de los ingresos y de los gastos de personal y corrientes, pues se plantean unas inversiones. Vemos que la ejecución del presupuesto de gastos es únicamente del 60%, una ejecución baja también del presupuesto. Pero si nos fijamos en el capítulo 6, que es el de las inversiones, los datos son peores. Tenemos un porcentaje de ejecución de inversiones del 16%. O
sea, se han licitado, supone que solamente se han licitado y firmado contrato por el 31% del presupuesto, pero peor aún, solo se ha podido ejecutar el 16% del presupuesto. Vecinos de Culleredo, están oyendo bien, solo son capaces de ejecutar el 16% de lo que planifican. Esto es un porcentaje malísimo, lo que pone de manifiesto que incluyen partidas en el presupuesto de gastos, pero luego no las gestionan, porque no consiguen ejecutarlas. Ahora se entienden cosas de cómo, por ejemplo, en prensa salga siempre usted, señor alcalde, anunciando las mismas obras, porque como no son capaces de hacerlas, una vez y otra vez y otra vez, seguimos con lo mismo. Tienen una mayoría absoluta y la parálisis es total. Estamos a niveles en el porcentaje de ejecución de ayuntamientos de 15.000 habitantes. Entonces, nosotros creemos que las causas de esta nefasta capacidad de gestión es, una de ellas, el poco tiempo que le dedica usted al ayuntamiento. Creemos que que si la gestión fuese buena y usted sería un fenómeno, oiga, pues puede ir a la Diputación, puede ir a la FEGAM, puede ir a todo lo que usted quiera. Pero es que viendo este resultado, lo que está demostrando es que le tiene que dedicar más tiempo al ayuntamiento. Entonces, ¿hace cuánto que no venía usted a un pleno o que no viene a una junta de gobierno o que no viene a las comisiones? O sea, a nosotros nos gustaría que la agenda suya fuese pública y ver un poco a qué dedica su tiempo, porque a Culleredo, desde luego, no se lo está dedicando. Después, en el tema de los reparos, que sería el tercer punto que consideramos importante, la interventora indica que ha redactado 248 reparos suspensivos por omisión de requisitos necesarios o por no cumplir los procedimientos de contratación o de personal. Suponen más de 8 millones de euros. Si consideramos que las obligaciones reconocidas del presupuesto fueron de 19.600.000, supone que el 42% de los gastos que se ejecutaron fueron con reparo, al margen de la ley. Señor alcalde, si en el 2019 habíamos batido récord con un 33... no sé si es porque tiene usted encendido el micrófono. No. ¿Ahora? Hola, ahora. Decía que si en el 2019 habíamos batido el récord del 33% de presupuesto que no habían seguido procedimientos establecidos en la legislación y que habían sido objetos de reparo, este año hemos llegado al 42%. Es que, madre mía, señor alcalde, usted está haciendo bueno a sacristán. A esta situación se le suman los contratos prorrogados tácitamente, sin capacidad ni voluntad política de aprobar y sacar a concurso servicios municipales básicos. Nada tiene contrato, ni el abastecimiento del agua, que lleva 30 años con la misma empresa, ni la limpieza de parques y jardines, la ayuda a domicilio. Dígame usted qué confianza merecen ustedes si no son capaces de dar cobertura a los servicios municipales que se están prestando en este momento de forma contraria a la legalidad. Siguen beneficiando a las mismas empresas en detrimento de otras y en detrimento de los vecinos de Culleredo, que tenemos que pagar más por servicios que se prestan con contrato en otros ayuntamientos a menor precio. Es vergonzoso. Le solicitamos, por favor, que el listado de reparos y los motivos de cada uno de ellos, que se incluyen en la cuenta general y que ustedes envían al Consejo de Contas, que nos hagan llegar una copia, por favor, de ese listado. Después, el cuarto punto al que quería referirme es el periodo medio de pago. Si con los reparos hemos ido a peor, parece que con el periodo medio de pago también vamos a peor. El periodo medio de pago en el 2020 se cumple y la interventora nos dice que ha sido de 14 días. Pero vemos en el último trimestre publicado, el segundo trimestre del 2021, que este periodo medio de pago ha ascendido a 28,72 días, según la página del Ministerio que hemos consultado. Entonces, es algo sorprendente que en 6 meses se haya duplicado el periodo medio de pago. Entonces, se nos plantean dudas. ¿Qué hacen ustedes con las facturas que les llegan? Porque es muy llamativo que teniendo fondos líquidos no se realicen los pagos. Es más, se cierra el año a 31 del 12 con 1.300.000 euros pendientes de pago, habiendo dinero. Entonces, pone de manifiesto la mala gestión de pagos o la falta de agilidad en la tramitación.
No puede ser que, habiendo dinero, quede un 6% del presupuesto pendiente de pagar al 31 del 12. Es otra de las cuestiones que nos llama la atención de esta cuenta general. Y, por último, en el tema de las alegaciones, la mayoría solicitan una auditoría al Consello de Contas. El informe de la interventora indica que ella no tiene competencia para pedir esta auditoría, pero en ningún momento dice que no se pueda pedir. Entonces, desde nuestro grupo municipal apoyamos la propuesta de los vecinos para una auditoría. Si ustedes hacen las cosas tan bien, ¿qué miedo van a tener? O sea, cállenos la boca a la oposición y acepten la auditoría del Consello de Contas. Muchas gracias. Gracias. Marta. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver, eu non sei se vimos a mesma conta xeral polas dúas partes, porque nada dos resultados positivos, bueno, para vostedes non lles interesan, que nos di esta conta fixeron mención a ningún deles, non? O que pon de manifesto a conta xeral do exercicio 2020 é que contamos con unha boa saúde financiera. Así, o resultado presupuestario do exercicio é de 1.578.375 euros con 45 céntimos. O equilibrio presupuestario, o que antes era a capacidade de financiación, que agora sabemos que non está limitada, é positivo, de 1.366.278,61 euros. E o remanente de tesourería disponible, unha vez realizados os axustes correspondentes, é de 10.301.270,21 euros. O período de medio de pago a proveedores é de 14,45 días, está dentro dos límites previstos. Todas estas magnitudes económico-financieras o que demostran é a boa saúde financiera do Concello, equilibrio presupuestario positivo, remanente de tesourería positivo, cumprimento do período medio de pago a proveedores. Miren, a conta xeral contén toda a información establecida pola Instrucción de Contabilidade e a Lei de Facendas Locais e foi informada favorablemente, como vostedes saben, aínda que parece que non, pola interventora xeral. É a interventora que realiza as contas e faino según os criterios establecidos para elo, os criterios contables. A conta xeral é a imaxen fiel do resultado contable. Aquí, e vostedes o saben, e vostede o decía, señora Izasco, non se ven a valorar a xestión, senón a dar conta. Isto é un resultado contable. Vostedes tratan de introducir no debate elementos que nada teñen que ver coa aprobación da conta xeral, tratando así de confundir aos cidadáns. Entón, o único que podo decir é que esta conta xeral non admite ningún tipo de discusión. De todas formas, polas súas intervencións, aínda que non forme parte deste debate, non podo quedar calada. E teño que decirlles que en todos fan referencia aos reparos. Os reparos están aí porque os houbo e porque se levantaron. E levantáronse para facer cousas en beneficio dos nosos veciños e veciñas. En todos os concellos de Galicia, en todos, hai reparos. Porque acaso onde vostedes gobernan, pois non sei, ocúrreseme Carballo, Pontevedra, Arteixo, calquera destes municipios colindantes, non hai reparos. Mire, as facturas con reparo débense a que a legislación actual é imposible tramitar todos os contratos hasta o final, porque senón paralizaríamos o Concello. Porque eu non sei se os cidadáns saben que para comprar unha bombilla se necesita facer unha memoria, perder 3 presupostos e despois de adxudicalo ao menor postor, o que poña o mellor precio, aínda imos a ter un reparo. Con respecto á liquidación do CLT, e por suposto se siguen a tramitación correspondente para levantalos, que está prevista legalmente. Con respecto á liquidación do CLT, que lles gusta metela en todos os puntos, antes o meteu o señor Gonzalo, agora o meteu o señor Chouciño, nos puntos seguintes o meterán. Con respecto á liquidación do CLT, quero decir que aquí non se está perdendo nada. Quero decir, en primeiro lugar, con respecto aos créditos neses impostos que vostede decía, señor Chouciño, lamento decirlle, porque non lle gustará, que non hai nada prescrito. Está en fase executiva de recaudación na Diputación. Eses cartos van a revertir no momento en que haxa cartos na masa do concurso de acreedores ao Concello de Culleredo. Por outra parte, decir que non se está perdendo nada. O que estamos é adquirindo uns bens e, polo tanto, temos que pagar o que nos manda o xuíz na sentenza. Tratan de facer ver sempre que aquí estamos facendo mal algo en canto á liquidación do CLT e o que estamos facendo é o que hai que facer. Porque así nos ordena unha sentencia e porque despois da liquidación
da resolución do contrato con Obralar, que era concesionaria, hubo que facer unha liquidación e en esa fase estamos facendo como un xuez nos di e estamos recibindo a cambio pois uns bens. Por outra parte, decir, en canto ao período medio de pago a proveedores, bueno, vostedes saben que estuvemos con unha pandemia, que houve un período no que todos estábamos confinados e que xusto en ese período se nos foi, porque tuvo que irse, porque lle adjudicaron praza en outro sitio a Tesoreira Municipal, o que nos provocou pois un período de tempo no que se demoraron algo os pagos a proveedores. Creo que fomos sempre exemplares no pago a proveedores e solamente durante ese período se demoraron e foi exclusivamente por esa causa. E despois dice vostede que houve pouca inversión durante o ano, e que eso xa me parece... Vamos a ver, eu non sei se vostede estaba aquí ou non estaba aquí. Vostede sabe que non se podía contratar durante o período en que estuvemos confinados, que hubo un período de tempo que non podemos facer nada e que non se puderon levar a cabo os contratos. E iso foi o que nos fixo demorar. Todas esas inversións estánse levando a cabo actualmente e se incorporaron en remanentes no presuposto deste ano. Non é que se perderan. E xa digo, todo isto non tería nin que decirlo en este momento, é simplemente por alusións e un pouco para que os veciños se enteren de que non son as cousas como vostedes as din, que a conta xeral demostra un excelente resultado e unha boa xestión por parte do Concello. Por eso pedimos a aprobación da mesma. Gracias. Sí, algunha intervención máis? Señor Chouciño. Moitas gracias, señor alcalde. Señor Marta Iglesias, vamos ver, ustedes presumen de superávit. Presumen de superávit porque din que é un signo positivo de que as cousas vayan ben. Mire, non. O lóxico sería quedar a pré, quedar un poquinho por riba, un poquinho por baixo. Pero ese, o éxito sería quedar a pré, por eso quería, porque quere dicir que todo o que ingresamos somos quen de gastalo nas necesidades veciñais, vale? Si quedamos escasos é porque gastamos demais, e se quedamos por encima, como é o caso do superávit, pois é porque non fomos quen de gastar os cartos que recaudamos. Entonces, home, a ver, non me presuma de fracaso, que é algo moi típico con ustedes, non? No caso do período medio de pago, pero como podemos darlle validez ao período medio de pago? Quere facer unha enquisa entre os empresarios que traballan para Culleredo? A ver o rápido que cobran. Si todo está sin contrato, si as facturas chegan, pois cando non se sabe cal é o motivo, non? Eu poño o ano pasado, e creo que este ano podría buscar, e poñer o mismo, non? Como poden vir facturas de Nadal en agosto, facturas de gastos de Nadal, propios da celebración de Nadal. E ven as facturas en agosto. Claro, a min de que me sirve de que diga, non, é que se conforme entrou pagou en 6 días. Oiga, como é que unha factura de unha cuestión de unha celebración de Nadal que conta con un reparo despois cando chega e se paga moi pronto, como se pode decir que eso se asusta á realidade? Bueno, pois como eso, supoño que poderíamos poñer moitos exemplos. Por tanto, de que maneira podemos darlle fiabilidade á cifra do período medio de pago cando nada menos que 8 millóns ou 8 e pico de 12, 2/3 do que se gasta en bens e servicios está en esas condicións? De ninguna maneira se lle pode dar validez. Para nós non a ten, desde logo. Bueno, xa o sumum é cando di que todos facemos alusión aos reparos. Claro, como é algo totalmente irrelevante, pois non lle mola. É unha cuestión totalmente trivial. Home, que son 8 millóns de 12 gastados desa maneira. É que non é como para poñerse pesado, debe pensar usted, non? Non, claro. Igual que di, o CLT está metendo en todos os puntos. Claro, é que é outra cuestión trivial, verdad? É outra cuestión menor. Todo o itinerario do centro logístico de Ledoño que se contrata no 99 con unha concesión e acórdanse vostedes en 2004 de pedir un informe de que parcelas teñen que revertir e cales non, 5 anos máis tarde. E resulta que nos quedamos
co cascallo, digamos, non? Do que debería revertir, porque debería ter revertido todo, está sin un informe de secretaria, debería ter revertido todo o centro logístico de transportes debería ser municipal a día de hoxe. Non lle chegou eso, que senón que seguimos con un itinerario totalmente bárbaro, en donde efectivamente pois facemos unha liquidación, non se sabe a quen se lle ocurre meter os valores, meter os bens no inventario por uns valores distintos aos que se lle tiña liquidado, e resulta que lle damos pé a que nos ganen unha sentencia. Non foi así. Contenos entonces como foi, señora Iglesias, porque na sentencia está así. Ese foi a baza de quen gana o recurso. Oiga, é que ustedes din que no rescate da concesión pois os bens son por X, e resulta que despois meten no inventario por X, por lo que sea, non? Por moito máis que X. Entonces, esa é a gran baza de que lle den a razón. Si non, como foi que ganaron, señora Marta Iglesias? Como foi que ganaron unha sentencia así pola patilla? En donde lle din que de ternos que pagar 1,5 millón lle temos que pagarnos a eles 1,5 millón. A diferencia veñen sendo, redondeando, 2,5 millóns de euros que pasamos a perder na operación. E di, claro, sempre estamos metendo CLT en todos os puntos. Claro, como no, teremos que pedirlle permiso a usted a ver de que falamos antes de empezar a discutir dos puntos. Verdad? Porque, claro, hai cousas que non lles molan, non? Non sei se decir si me alegra ou non, porque queda totalmente incompleto cando me di que efectivamente esa recaudación de imposto está en fase executiva, porque, oiga, estamos falando desde 2016. E se está en fase executiva, e corríxame se me equivoco, se está en fase executiva, é que é unha deuda líquida, verdad? E, por tanto, se é unha deuda líquida, é cando nós lle decimos que votamos de menos que non se incluya na liquidación do centro logístico, porque sería un crédito a favor do Concello reconocido a posteriori e que se podría ter incluído na liquidación. Non? Bueno, pois xa non lo explica. Insisto, bueno, sí, teño aquí anotado, o da bombilla, me encantou. É que di vostede, claro, que coa legislación actual é imposible cumplir con todo, claro. Por tanto, quen di con todo, di con unha parte, quen di con unha parte, di con 2/3 do gasto. Claro, se non podemos comprar unha bombilla como nós queiramos, pois gastamos 8 millóns de 12 daquela maneira. É que ten narices, Ten valor o comentario, verdad? Pero incluso quero ir ao detalle da bombilla, Sí, que non se me escapa. É que, sendo eu concelleiro, no mandato anterior, aprobouse un convenio marco da Diputación polo cal se podían comprar bens de pequeno importe, como bombillas, a través do convenio marco da Diputación, en donde efectivamente había unha serie de proveedores que estaba totalmente validado e que por ese convenio marco non habería ningún problema para facer ese gasto. É dicir, que o que pasa é que vostedes prefieren, pois, que me poñen bombillas aí, que de onde veñan, que tanto ten. Porque total, de 8 millóns de 12 gastados a 8 millóns, €1, vale, 8 millóns pois tanto dá. Total, xa lle dan así para diante a todo, verdad? Porque todos estes reparos, o gordo non son as bombillas, xa o sabemos todos, verdad? O gordo son os pagos polo non contrato de suministro de auga potable, que deriva en que efectivamente se trate como sea, os pagos pola sardiñería, os pagos pola limpieza viaria, e decía usted outro día que se van poñer xa en breve, outra vez máis, vanse poñer en breve a facer os contratos, a renovalos. Oiga, o contrato de limpeza viaria leva casi 2 anos publicado no Diario da Unión Europea. Non é que o teñan que preparar. Está publicado, non impulsan porque non lles dá a gana. É dicir, están os pregos publicados, o único que ten que facer a mesa de contratación é collelo e poñelo en marcha.
ou ten algún outro problema? Porque non me explico que estea publicado no portal de contratación do Estado e mismo, polo seu elevado importe, casualmente, no Diario da Unión Europea. Cal é o problema? Pois parece que o problema non é unha cuestión de limitacións de ningún outro tipo, non? É porque non queren directamente. Ben, insisto en que nós o que sí compartimos é o criterio dos veciños de que aquí necesitamos unha auditoría. Eu creo que nos temos que remontar os últimos 3 anos como mínimo. 3 anos é un bo período. Ben, e gustaríanos que se votara a proposta de emenda, non? Nós estaríamos dispostos a votar a conta xeral a favor no caso de que se incluya como emenda que se faga unha auditoría nos términos que exixen os veciños, nas alegacións. Esperamos que os sometamos a votación esa emenda. Creo que non é necesario, polo breve da exposición e por xa estar nas alegacións dos veciños, ese é un texto conocido por todos, porque todos e todas os concelleros tuvemos acceso á documentación e pudemos leelo. Entonces, gustaríame que se sometera a aprobación esa emenda a conta xeral antes de someter a votación. Moitas gracias. Señora Marta Iglesias, la verdad que su respuesta me deja más preocupada porque si el análisis que usted hace de la cuenta general es lo bien que lo están haciendo, pues, hombre, yo creo que uno tiene que hacer un poco examen de conciencia de cuáles son los resultados e interpretar esos resultados. O sea, usted dice que es bueno tener 10 millones de remanente, pero claro, o sea, sí, mejor tener 10 millones de remanente que no deber 10 millones de euros. Pero el tema es, ¿por qué tenemos 10 millones de remanente? O sea, eso es lo importante. O sea, usted tendrá que valorar esos resultados que da la interventora en la cuenta general y ver si lo están haciendo bien o si lo están haciendo mal. Porque si solo se queda con el dato sin interpretarlo, pues tenemos un grave problema. Entonces, si esos 10 millones de remanente es porque ustedes no son capaces de ejecutar ni de licitar en el periodo que lo tienen que hacer, en el ejercicio de ese presupuesto, tenemos un problema, porque eso queda de remanente. Entonces, ahora porque se puede gastar, pero si no quedaba únicamente para, sin poderlo gastar, ¿no? De ahorro en las cuentas. Entonces, por favor, o sea, usted no diga que hemos venido aquí a dar datos para engañar a la ciudadanía, ¿no? La ciudadanía tiene que saber que no son capaces de ejecutar un presupuesto, que no son capaces de gastar en inversiones más del 16% de lo que ustedes plantean. Entonces, eso es lo que hemos venido a decirle a nuestros vecinos, que siguen sin tener contratos para todos los servicios, que seguimos pagando más por servicios que en otros ayuntamientos lo hace la misma empresa de una manera más económica. Eso es lo que tienen que saber los vecinos, que su capacidad de gestión es cero. Nada más. Gracias, alcalde. Simplemente quero decir que aquí, e o dixen antes, e entrei no seu debate, sobre todo por cortesía, porque creo que se debe responder a todo. De todas formas, no que estamos en este momento é na aprobación da conta xeral, dunha conta xeral feita pola interventora municipal. E non vou a entrar en máis debate. Moitas gracias. Ben. A emenda que fan é allea totalmente a esta proposta e en todo caso, pois, se queren traer unha proposta concreta para o seguinte pleno, non teríamos ningún inconveniente. Secretaria, sería correcto? Sí. E que quede claro que independentemente do debate e que cada quen, pois, lóxicamente administra a súa casa, a súa empresa e o Concello, pois, con un criterio, que nos estamos totalmente tranquilos coa xestión que se fai deste goberno municipal e que a conta que se refira ao 2020, que foi un ano complicado para todos, algúns creo que intencionadamente non se acordan, os 8 millóns efectivamente son de servicios que están sin contratar, pero que son servicios para os cidadáns.
servicio público de sardiñería, servicio público de abastecemento de agua, servicio público de alumbrado, servicio público de axuda a domicilio, servicio público de limpieza viaria, servicio público de limpieza de edificios, e iso é o que suma aos 8 millóns. No, porque non se vai a dar conta vostede que cando sallan van a salir moito máis caros. No, no es verdad. No es verdad, pero usted si piensa así, pues me parece muy bien, pero no es verdad. Procedemos á votación, non hai máis intervencións. Dúas palabras, é que o que vostede está dicindo procedemos á votación. Votos a favor, o contrario do que di a lei. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Muy bien. Votan a favor os integrantes e as integrantes do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, en contra os do BNG Alternativa dos Veciños, e se absteñen os concelleiros presentes do Partido Popular. Punto número 3, proposta sobre a aprobación inicial dun expediente de crédito extraordinario de suplemento de crédito. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Bueno, tal e como acabamos de ver no punto anterior, o orzamento do exercicio do 2020 liquidouse con un remanente de tesourería para gastos xerais por importe de 10.301.270,21 euros. Considerando as necesidades de actuación desta Administración, que non poden demorarse, é preciso un incremento do orzamento de gastos por ser o crédito existente insuficiente e non ampliable nas partidas orzamentarias con cargo ás que deben aprobarse tales actuacións. E tendo en conta que con carácter excepcional as regras fiscais, como comentábamos, para o emprego do remanente de tesourería como fonte de financiación de novos gastos están suspendidas, sométese ao Pleno a aprobación do seguinte acordo. 1. A aprobación inicial dun expediente de crédito extraordinario e de suplemento de crédito según o seguinte detalle. Suplemento de crédito das seguintes aplicacións orzamentarias, cuxa consignación precisa ser incrementada por resultar o previsto insuficiente. Aplicación orzamentaria 151.61.900, renovación da Praza de Galicia, por importe de 1.367.818,27 euros. Urbanización na Rúa Visitación de la Encina, Rúa Poeta Luz Pozo, Avenida Derribados e Rúa Gumersindo Pereira Nouche, por importe de 258.128,57 euros. Mellora do entorno e dos viarios nos arredores da Igrexa de Santiago do Burgo, correspondente ao viario público situado na antigua AC 211, por importe de 496.517,69 euros. A seguinte aplicación orzamentaria é a 1531.61.900, na que van a ampliación das seguintes partidas. Mellora de seguridade viaria na Avenida de Aceadamá por importe de 250.000 euros. Mellora da seguridade viaria na antigua Nacional 550 no tramo da Corbeira por importe de 300.000 euros. Mellora da seguridade viaria, instalacións e camiños en Bregua por importe de 500.000 euros. Ampliación da partida 151.60.000, adquisición de terreos por importe de 600.000 euros. A partida 341.63.200, cuberta da pista polideportiva en Ledoño, Culleredo, a Coruña. E a ampliación do local social de Boedo por importe de 76.464,45 euros. Tamén hai que ampliar, neste caso era un crédito extraordinario. E tamén para a liquidación do contrato asinado o 11 de novembro de 1999, no que se formaliza a concesión administrativa de construción e explotación do Centro Logístico de Transportes de Culleredo, resolto mediante acordo plenario de 31 de marzo de 2016 por importe de 1.118.384,65 euros. Partidas que se pretende financiar cos ingresos de remanente de tesourería para gastos xerais por importe de 5.257.313,63 euros. Segundo, expoñer ao público previo anuncio no Boletín Oficial da Provincia por espazo de 15 días o de bandito expediente, durante os que os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. Se durante o mencionado prazo non se presentasen alegacións, consideraríase definitivamente aprobado. Gracias. ¿Alguna intervención?
Señor Mourelle. Gracias, señor alcalde. Dende a Alternativa dos Veciños de Culleredo non entendemos que convoque un pleno extraordinario para un modificativo de crédito con cargo ao remanente de tesorería para gastos cereais derivado da liquidación do orzamento do 2020. Consideramos que a estas alturas do ano, máis concretamente en outubro de 2021, teríamos que estar a falar xa dos orzamentos do vindeiro ano 2022. A Alternativa dos Veciños, no seu momento, propuxo neste pleno unha serie de actuacións a realizar neste concello, como a piscina municipal no polígono de Alvedro para poder descongestionar a piscina de Aceadama e favorecer a proximidade ao núcleo rural. Vostede non aceptou dita proposta alegando que teríamos que facer un estudo previo. Agora preguntámoslle nós se os proxectos que trae este pleno todos eles teñen un estudio previo. Os patios do CRAT comenzamos outro curso máis e como se encontran, cando vostede neste pleno comprometeuse en buscar unha solución a ditos patios. As aceras ao longo de Alvedro, a altura de Oulet, a rúa Vicente Risco sigue igual que estaba. Que ten pensado facer vostede? É un longo de proxectos que a día de hoxe siguen sin acometerse. Terá pensado facer vostede, como fixo na última campaña en Fonte da Balsa, deixar unha caseta e uns palés para logo, cando gañou vostede as eleccións, si te visto non me acordo, de Fonte da Balsa e dos seus veciños. Logo, como fai sempre, oídos sordos ás dúas funcionarias habilitadas polo Estado neste concello, que é a secretaria interventora. As dúas fan un informe desfavorable á súa proposta, pero vostede e o seu equipo de goberno a seu ritmo, sin escoitar aos funcionarios, a oposición e a certos veciños deste concello. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, señor Mourelle. Señor Souciño. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Imos ver. Estamos falando aquí de aplicar dos aforros que hai nas contas municipais, que temos eso sobre uns 8 millóns de euros, coller 5. Isto, por contextualizarlo brevemente, non? Efectivamente, hasta ahora a Lei Montoro de 2012 obligábanos a aforrar, digamos, a terlle os cartos ali quietiños aos bancos. Este ano houve un levantamento que non se sabe se é temporal, a nos gustaríanos que fora definitivo, porque os cartos dos veciños de Culleredo ten que ser para cubrir os servicios de Culleredo, non para estar dándolle servicio á banca. Por tanto, nos damos a benvida a esta medida e, por suposto, a que se convirta en definitiva. Unha vez dito eso o que nos abre é unha capacidade de financiamento que é de unha significación enorme, porque lembremos que os fondos SEDUSI non chegaban a 4 millóns de euros. Curiosamente, exixían unha participación para a súa aplicación tremenda, vale? Porque quería a Unión Europea asegurarse de que efectivamente, se dá fondos para unhas determinadas liñas, pois que se apliquen a esas determinadas liñas que previamente pois artellaron eles e que se supón que son para desenvolvemento, etc. Por tanto, en paralelo, utilizar 5 dos 8 millóns que temos aforrados, xa digo, superior aos fondos SEDUSI que eran para aplicar en 4 anos, debería ser unha cuestión de buscar un amplio consenso e unha amplia participación. Nós pedimos así, desde o BNG, xa hai meses. Oiga, convoque o Consello de Participación Cidadá que dé a súa opinión sobre cales son as prioridades, porque vamos dispoñer duns fondos que nos permitirían priorizar aquelas cuestións que quedaron pendentes nos últimos anos e tal. Estánnos recordando os veciños moitas veces, non? Está sin completar o saneamento. Pero vamos a empezar polo básico, non? Eu creo que isto é que non fai falta nin decirlo. É dicir, haberá que priorizar, haberá que construir, haberá que completar aquelas capas máis básicas de necesidades e de ir para arriba, non? E se pode chegar efectivamente a cubrir o gasto da piscina, ese que se anunciou tantas veces, do que acaba de recordarnos a alternativa, pois tamén, non? Pero hai que determinar esas prioridades, porque seguramente non teñamos todas as mesmas impresións. Pero, desde logo, se escoitamos a xente, pois sí que hai unha tendencia a unanimidade, non? De que primeiro son os servicios básicos. E vostedes,
En vez de dar esa participación, en vez de crear ese tipo de prioridades, pues trátano de unha forma en donde isto despáchano en unha tabliña que ocupa unha carilla. Son 2 carillas en total. Bueno, pois, se puséramos o cuadriño nunha tabla sola, unha carilla. Recordemos que xa para o orzamento, nos últimos anos, se lles recordou de que sería boa cousa que as partidas estueran detalladas. Bueno, vamos ver. Porque sí que hai 2 partidas que quedan moi claras, non? Que é, como se decía antes, que temos que pagar uns pufos. E vamos a empezar ca Plaza de Galicia. A señora Marta Iglesias sopla porque non lle gusta o tema. A renovación da Praza de Galicia levou unha dotación orzamentaria no orzamento de 2020 que decían que era, recordemos, hai unha sentenza que nos obriga a reparar a Praza de Galicia porque hai filtracións ocasionadas pola incorrecta execución da obra que foi admitida polo Concello sin ningún tipo de problema, a pesar de que os signos de que aquilo estaba mal feito era evidente, era cantosísimo, non? Aquí hai trayectoria da historia tamén, cumpriría de pura responsabilidade saber por que se admite unha obra que acaba derivando en que nos temos que gastar un pastizal. Bueno, ustedes decían que eran 200.000 euros. Nós decíamoslle que non, que sumando as partidas que están na sentencia, dábanos 390.000 euros. Vale? E agora propoñen unha ampliación de crédito de 1.367.000 euros, a maiores dos que iban no orzamento. Oiga, outro día decían ustedes, señora Marta Iglesias, que non era así. Que o que van facer vostedes é cumplir a sentencia, con unha parte dos cartos que xa están destinados, pero que o resto vai servir para alicatar hasta el techo da plaza, non? Permítame a licencia, non? Non dixo alicatar hasta el techo, eso foi unha licencia que me acabo de tomar. Bueno, que era para facer unha renovación integral, pode que fora por aí a cousa. Entonces, oiga, é que eso non se sostén, señora Marta Iglesias, porque nunca nos 6 ou casi 7 anos que levo de concelleiro vin un investimento de tal calibre nunha plaza. Acabase de renovar a plaza de Vilaboa, en onde se gastaron menos de 200.000 euros. A praza de Europa, pois tamén. E, sin embargo, non se fai unha renovación integral cando sí se debería, non? Porque ali hai máis cousas que quedan pendentes que o que se está facendo, pareceme. Podemos seguir, pero aquí parece que hai algo extraordinario. Ou, senón, por algún motivo, vostedes efectivamente deciden que esa en particular merece unha atención que non merecen outros sitios. Porque é, xa digo, 1.367.000 euros a maiores dos 200 que se hai na dotación orzamentaria de 2020. O seguinte, a urbanización da Rúa Visitación de la Encina e Rúa Pozo Garza, Avenida de Ribados e Gumersindo Pereira Nouche. Oiga, a Visitación da Encina hai pouco que se fixe unha actuación. E non digo que non se necesite máis, non poño... Ahora ben, como comprenderá, estános pedindo voto, recordámoslle moitas veces. Necesitamos unha explicación máis amplia que isto. Eu creo que eso podemos compartirlo todos, verdad? É dicir, díganos que tipo de renovación se vai facer. Haberá recollido en algunha memoria, en algún documento, xa non digo os proxectos, senón os antecedentes do que queremos facer ali, non? Pois eso poderemos consultarlo aos concelleiros aos que se nos pide o voto para que apoyamos estas cuestións. E nós, encantados de que se faga urbanización dunha contorna de rúas. Mellora do entorno e dos viarios nos arredores da Igrexa de Santiago do Burgo correspondentes ao viario público situado na antiga AC 211. Medio millón de euros, redondeando. 495.000. Bueno, isto tamén ten a súa particularidade, tamén ten o seu miolo. Eu creo que tamén era cuestión de botarlle un ollo, verdad? Se non están pedindo o voto, porque, home, sorprende que a AC 211, corríxame se me equivoco, que acabamos de recibir da Xunta, pois que xa lle teñamos que meter medio millón de euros por riba. Home, pois parece que non nos salió moi a conta o negocio de recibir esa estrada, verdad? O lógico sería terlle asistido a quen non la entregaba, a que non la dera en condicións.
Mellora de seguridade vial na avenida de Aceadama, 250.000 euros. Ben, forma parte do mismo trasecto. Eu creo que tamén se necesitaría valorar como se recibiu esa estrada, verdad? Pero nós encantados de que se fagan cousas. Mellora de seguridade viaria na antiga Nacional 550 tramo da Corbeira. Nacional 550 que recibimos tamén hai 4 días. É onde, efectivamente, pois ustedes agora veñen dicindo que hai que gastar 300.000 euros. Melloras de seguridade viaria e instalación de servicios de bregua, 500.000 euros. Parece-nos perfecto. En bregua necesítase unha actuación moi grande. Eu cada vez que paso por ali, desde logo acórdome. Aquí necesitas unha intervención moi grande. Non se pode ter un núcleo en esas condicións. Pero tamén sería ben saber en que consisten as actuacións. Non me vayan ustedes despois utilizar isto para florituras e non para o básico. Por iso necesitaríamos coñecer unha aproximación ao que se vai facer, non unha liña descriptiva. Cuberta da pista polideportiva de Doño de Culleredo na Coruña, 290.000 euros. Oiga, pero se isto iba no plan complementario do post-2020, xa había financiamento para isto, non? Agradezo yo o sexto, señor alcalde, que di que non. Bueno, supoño que terá unha explicación, vale? Pero está ben que se dea, non? Vale, porque nós encantados de que se apliquen os cartos a facer a coberta da polideportiva de Ledoño, que nos consta que é moi demandada e que daría moito servicio, ademais, non? Ampliación do local social de Boedo, 74.000 euros. O mesmo, nos encantados de que se amplíe o local de Boedo. Temos estado moitas veces ali, efectivamente, aquilo é moi pequeniño, podría ser manifestamente mellorable. Ben, agora ben, que se vai facer con 76.000 euros sobre unha vivenda prefabricada de madeira? Bueno, estaría ben que nos explicaran en que consiste brevemente o proxecto, verdad? Que non teñamos que intuílo, nin supoñelo, non? E por último, non lle vou pedir permiso a señora Marta Iglesias, pero vou non dicir eu, vale? Liquidación do contrato asinado 11 de novembro de 99, no que se formaliza a concesión administrativa de construción e explotación do Centro Logístico de Transportes de Culleredo, CLT, resolto mediante acordo plenario 31 de marzo de 2016. 1.118.000 euros. Omito xa o miúdo, a calderilla. Isto é o que explicábamos antes, que isto é porque perdemos unha sentencia, o sea, hai un litixio no que se perde, donde nos debían 1 millón e pico de euros e debemos nós agora a eles 1 millón e pico de euros. A diferencia, redondeando, é 2,5 millóns. E ustedes queren que nós aprobemos unha partida para isto sin dar ninguna explicación, sin exercer ningún tipo de depuración de responsabilidades, que está na lei, que se depuran as responsabilidades cando hai que facer compensacións, como é o caso. Entonces, nós entendemos que procede eso antes de aprobar esta partida. O outro día propoñíamoslle se era posible votar isto por separado, porque nós, evidentemente, de todas as partidas das que fomos agora dicindo que efectivamente nos parecían perfectas, dixemos que, por suposto, que as podíamos separar, vale? E en estas outras dúas cuestións, velas por separado. A Praza de Galiza, unha sentencia que nos obriga a cubrir uns custos que teñen o seu orixen e o seu orixen truculento, e do Centro Logístico de Transportes outro tanto. Un gasto elevadísimo que ten un orixen moi truculento. Parece ser que non se podía votar por separado. Bueno, poderíase ter feito expedientes de modificativo por separado e votarlos por separado. Pero vostedes, pois, prefieren sometelo, digamos, permítame a licencia, sometelo a chantaxe, metelo todo no mesmo paquete, e se ustedes non apoian é porque non queren que se fagan as cousas das que dixemos que eran, por suposto, super necesarias. Xa non digamos de avaliar alternativas e efectivamente de telo sometido ao Consello de Participación Cidadá para que dixera se efectivamente era o prioritario ou se hai outras cuestións prioritarias. Por tanto, nós non podemos aprobar este modificativo, absterémonos. E o que sí, tomando a palabra da cuestión anterior, non vamos a meterlo ahora aquí a unha emenda, pero sí que tomamos nota da suxerencia que nos acaban de facer de que efectivamente no próximo pleno someteremos ambas cuestións a depuración de responsabilidades, igual que faremos
o que se puso no punto anterior respecto de pedir que se faga unha auditoría das contas de Culleredo. Moitas gracias. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, en este punto vemos que debido a la pandemia se suspenden las reglas fiscales para el 2020 y el 2021, lo que ha supuesto que el superávit, lo que no han sido capaces ustedes de gastar, pero que sí han recaudado, lo que viene a ser el ahorro de los vecinos, no se tenga que destinar a amortizar deuda y la utilización del remanente de tesorería en lo que exceda del superávit sea libre, al suspenderse las reglas fiscales que limitaban su uso. Como vimos en el punto anterior, en la liquidación, Culleredo presenta un remanente de casi 9 millones de euros que se puede usar en gastos generales. Es una oportunidad para el concello, una oportunidad de crecimiento, una oportunidad de compensar este año y medio de pandemia en el que muchas familias lo han pasado mal. En definitiva, es una gran oportunidad para los gobiernos locales de poder avanzar, modernizarse, facilitarle la vida a los vecinos. ¿Y con qué nos encontramos? ¿Qué es lo que propone el equipo de gobierno? ¿Qué es lo que usted propone, señor alcalde? Pues de esos casi 9 millones que propone gastar, 2,5 millones en acatar 2 sentencias judiciales y los otros 2,5 millones en unas obras de inversiones. Y yo le digo, señor alcalde, menos mal que existen los jueces, porque si no, por usted, ¿qué sería de la Plaza de Galicia? ¿Cuándo la arreglarían? Una sentencia de antes de las municipales del 19 y que seguimos esperando por su arreglo. Mire, señor alcalde, yo entiendo que gobernar es complejo, pero es muy triste que las inversiones que usted trae a pleno sean por sentencias judiciales. De verdad, es muy triste tener sentencias que nos condenen. La otra sentencia del CLT es lo que hemos hablado, ya traeremos a un pleno específico para toda esa información que hay que digerir. Bien, de los otros 2,5 millones que quedan para invertir, aumentan las partidas de varias obras que ya estaban presupuestadas, pero siguen sin tener en cuenta los presupuestos participativos, comprobando una vez más el paripé que para ustedes supone y, lo más importante, esta posibilidad de gasto que tienen, debido a los efectos devastadores que produjo la pandemia, no tienen la sensibilidad de destinar un solo euro para las personas que lo han pasado mal, para los sectores más afectados. Su sensibilidad ante los problemas de los vecinos es cero. No se ría, señora Marta. ¿Trae alguna propuesta para los hosteleros? ¿Trae alguna propuesta para los peluqueros? ¿Trae alguna propuesta para las agencias de viaje? ¿Trae algunas propuestas para nuestro pequeño comercio, para nuestras pymes? ¿Trae alguna propuesta? No. Al final, ¿qué son? 4 obras que proyecta, que beneficiarán al final a 4 empresas de siempre, a las 4 empresas amigas, porque eso es a lo que estamos acostumbrados. Por tanto, para nosotros siempre serán una prioridad los vecinos antes que beneficiar el interés privado de un u otro sector empresarial, como hace usted contratando a dedo y sin seguir los procedimientos legalmente establecidos. Son los ahorros de los vecinos, pero ustedes se lo guisan y ustedes se lo comen. Nos piden el voto, pero no tienen en cuenta a nadie, ni a los vecinos ni la oposición. Pero aún así, nosotros no votaremos en contra. Nosotros nos abstendremos, porque aunque estamos totalmente de acuerdo con los informes contrarios de intervención y de secretaría, creemos que todo el dinero que se pueda invertir en el concello es bienvenido. La pena es que esta oportunidad tan buena ustedes no la aprovechen mejor, porque si no son capaces de ejecutar el presupuesto, les recuerdo que únicamente el 16% ha sido ejecutado en el capítulo 6 de inversiones, ¿cómo van a hacer con la falta de personal al que siempre aluden para llevar a cabo estas obras y poder ejecutar estas inversiones? ¿Qué más van a dejar sin hacer? En fin, una pena que esto, que podía ser un impulso para Culleredo, finalmente, por su incompetencia y su incapacidad, se quede en otro 16% de ejecución, es decir, en nada. Antes de ceder la palabra a concelleira, simplemente matizar de que me preocuparía que fora vostede quen fixera esta proposta, porque que hai cousas que dixo que non se poden facer con estos cartos. Está tasado, está tasado.
está tasado o que se pode facer e o que non. E vostede... Me estuve enterando porque sabía que usted iba a venir por ahí y me estuve enterando. Y se podía destinar dinero a la ayuda del pequeño comercio, de las pymes y de esto. Sí, hombre, o sea, me he informado porque sabía que usted iba a decir esto. Entonces dije, voy a informarme antes. Y sí que se puede hacer, señor alcalde, no mienta. No se puede. Como usted lo dijo, no se puede. Unha matización. Os cartos que iban destinados á polideportiva do complementario da Cuberta, cando foi o tema de pandemia, a Diputación Provincial dira a posibilidade de que ese complementario destináramos directamente e dar esa provisión a gasto social. Tiñamos esa posibilidade e, dado a situación na que se vivía, se optou por esa posibilidade. Se fixeron dende diferentes concellos ver a posibilidade de agora recuperar ese plan complementario e manter os proxectos que estaban presentados, e todavía non tiñamos unha resposta, co cal decidimos traelo para garantir que se pudera realizar o antes posible. Pero, bueno, o complementario do 2020 foi destinado a gasto social porque era a opción que nos daba a Diputación Provincial. Señora concelleira. Bueno, quero empezar, porque como xa vexo que lles gusta tanto o tema, pois vou casi que empezar polo CLT, xa que o estaban nombrando no punto 1, no punto 2 e no punto 3 do pleno, e non só eso, señora Izaskun tamén nos di que vai a traer un punto extraordinario a outro pleno máis, e iso que ainda non estamos na liquidación, cando cheguemos a ela, pois estarán toda a semana. Vamos a ver, quero que quede moi claro, e usted mesmo o dixo o señor Chouciño en un pleno non fai moito tempo, que o Centro Logístico de Transportes de Culleredo é unha infraestructura estratégica e que, como consecuencia, como dixen antes, porque hai que repetir o mesmo porque non hai nada novo que contar, da resolución anticipada do contrato de concesión do mesmo, o entrar o concesionario en concurso de acreedores non por unha causa imputable ao Concello. O concesionario entrou en concurso de acreedores e iso obrigounos a liquidar o contrato. E por eso temos que pagar ao contratista o valor dos bens que reverten a favor do Concello, antes de que os mesmos foren amortizados. O Concello adquire uns bens polos que ten que pagar o importe no que o xuíz ordena valoralos. Uns bens necesarios para que o CLT funcione. Non é unha cantidade que se pague a cambio de nada, non se perde nada, increméntase o patrimonio municipal. Vostedes vexo que teñen un gran desprezo polas resolucións xudiciais, non queren acatar a súa execución. Nos, como equipo de goberno, vémonos na obriga de acatar as resolucións xudiciais. É unha resolución xudicial a que nos... vamos a ver, unha vez que se liquidou o contrato do CLT e a Administración concursal da empresa concesionaria presentou un recurso contra a liquidación, o xulgado dixo que había que executar provisión, aínda que logo perderon, non eso de nos perdemos a sentenza porque agora hai que pagar e antes non había que pagar. Vamos a ver, estaban reclamando nos 10 millóns de euros, máis de 10 millóns de euros. Quen perdeu? É quen ganou aquí. Nós non perdemos nada. Nós adquirimos uns bens polos que temos que pagar. Simplemente eso. Decir que o xulgado, o Tribunal Superior, confirmou a sentenza da primeira instancia. Non obstante, eso está recurrido, como moi ben vostede dixo, en casación no Tribunal Supremo, e non obstante, o xulgado do contencioso díxonos que temos que executar provisionalmente esa sentenza. Por suposto que nos opuxemos a esa execución provisional, pero o xulgado nos di que temos que executar. E como consecuencia deso, hai unha sentenza que nos obriga e a sentencia exixe que se liquide. E a Lei de Facendas Locais exixe que se consigne esa partida presupuestaria e nós temos que facelo. E temos que facelo en este momento, unha por obriga e ademais, isto non nos vai a repercutir no resto do orzamento ordinario que tiñamos precisamente gracias a este compromiso que tuvo o goberno socialista de que poidésemos gastar os remanentes. Entón, non nos poden decir, como sempre, están perdendo aquí os pufos, creo que dixo, eu teño notado, como vostede di, os pufos que ten o Concello. O Concello non ten pufos, ten todo pagado e non ten ningunha débeda. Con respecto á Praza de Galicia, pois máis do mesmo. A Praza de Galicia dotouse no orzamento ordinario unha partida de 246.632 euros con 93 céntimos. Non é unha cantidade que invente, que usted agora di que eran 400.000, que nos condenaron, non. Esa cantidade foi fixada polo perito da parte demandante que estimou como necesaria e era a única cantidade que tiñamos que podíamos consignar a falta de un proxecto. Agora que temos o proxecto,
vemos que para, como me decía, alicatar, non, eu nunca falei de alicatar nada, non sei se usted alicata algo. Nós o que facemos é unha reforma integral da plaza, non porque nos obliga un xuiz, porque o xuiz simplemente nos obliga a que non haxe esas goteiras, e xa o tiñamos consignado no orzamento. Nos consideramos necesario que se faga unha reforma integral da praza porque os veciños sí que o merecen. Parecelle moito que nunca houbo tanto en unha praza de Culleredo, nos consideramos que é o necesario. E que, ademais, unha vez que xa tiñamos que gastar unha cantidade, fagámolo ben, porque non vamos agora a gastar 250.000 euros e que despois, cando a queiramos facer outra vez, haxa fallos de execución e que as goteras se volvan a producir. Fagámolo ben desde o principio, fagamos unha reforma en condicións e que a plaza quede ben para disfrute de todos os nosos veciños e veciñas. En canto ás partidas ás que se referían de seguridade vial, a urbanización da Rúa Visitación de la Encina, Rúa Poeta Luz Pozo, Avenida Derribados, Rúa Gumersindo Pereira Nouche e a mellora dos entornos dos viarios da Igrexa de Santiago do Burgo, correspondente ao viario público situado na antigua AC 211. Bueno, decir que a mellora deste entorno é desde a ponte da vía do tren hasta a ponte romana, digamos, máis ou menos o que é o límite con Cambre, para que vostedes o sepan. En ambos casos consiste en facer novas aceras, pavimentos, uniformidades do entorno, en definitiva, en mellorar a seguridade vial. E a mellora da seguridade viaria na avenida Ceadamá, pois máis ou menos para que se fagan, e non por facer propaganda, pero para saber onde estamos, desde a rotonda en onde está o Freud hasta a policía, e a mellora da seguridade viaria na antigua Nacional 550, tramo da Corbeira, sería máis ou menos desde onde está Radio Culleredo hasta a igrexa de Vilaboa, onde se vai a facer a nova rotonda. En ambos casos, a actuación consiste en mellorar a seguridade vial, facendo unha medianera verde e mellorando as interseccións, porque xa se puido comprobar no tramo que xa está feito, que xa se implantou en Fonteculler, que baixou a siniestralidade e mellorou a seguridade vial na zona. E, bueno, decir, por suposto, que eso de que se nos entregan unhas vías, as vías tiñan que vir en perfectas condicións, pero precisamente nós queríamos estas vías para poder dotalas de todos estes servicios, facelas máis seguras, máis accesibles e mellores para os nosos cidadáns. Non é que as vías non estuveran en condicións de tráfico, é que queremos melloralas. A mellora da seguridade viaria e instalacións de servicios en Bregua, bueno, pois consiste en facer un novo vial pola vía do tren, a mellora da seguridade e accesibilidade nas carreteras existentes e unha nova praza diante do que agora mesmo a estación do tren que está ali. Todas estas correspóndense estas actuacións, polo tanto, con actuacións que afectan a seguridade vial. En canto á ampliación da polideportiva de Ledoño, aparte de ser unha obra necesaria e un compromiso cos nosos veciños e veciñas, bueno, xa lles contou o señor alcalde a resposta á súa pregunta. E a ampliación do local social de Boedo, pois non é para, como decía, o teño notado pero non o encontro agora, non é para facer en aquel trozo de local que existe, é unha ampliación, como di a propia palabra, é para facer un local social máis grande, porque aquel é moi pequeno e non se poden levar a cabo todas as actividades que demandan. Logo, por outra parte, decir que todas as propostas foron feitas, como decía antes a miña compañeira, concelleira de Participación Cidadá, polos nosos veciños e veciñas, e consideramos que maior participación non pode existir. Por suposto, señor Mourelle, todas as inversións previstas están valoradas e decía vostede que se teñen un estudio previo, por suposto, todas están valoradas e estudiadas. En fin, o que quero decir así moi en resumen, e para non, seguramente me queda algunha cosa sin contestar, pero é difícil ir mirando todo, punto por punto, quero resumir dicindo que todos os que estamos aquí presentes, e ustedes mesmos así o recoñecen, estivemos clamando pola suspensión das regras fiscais, suspensión que se levou a cabo e que hai que realizar, e todos o sabemos, unha serie de inversións necesarias e fundamentais, incluído o cumprimento das sentenzas. Con estas inversións, imos a mellorar as infraestructuras para os nosos veciños e veciñas e imos a contribuir a xenerar emprego e actividade sin comprometer a saúde financeira do Concello. Non sei quen pode decir que non é isto. Xa me dixo vostede, señora de Zascon, non queren decir que non, quedaría moi mal, claro. A quen lle corresponde plantexar as inversións e valorar a súa necesidade é o equipo de goberno.
En este caso, o Pleno. Pedimos, desde logo, o seu apoio. Pode ser que ustedes preferiran outras inversións, e non estas, señor Mourelle, e o resto da corporación. Pero a nosa responsabilidade é gobernar e plantexalas, e estas son as que os veciños nos trasladaron e as que creemos que se deben executar de forma prioritaria. Maior participación non existe, seguro que hai outras, moitas, pero estas son as que nos lles propoñemos e solicitamos o seu apoio. Moitas gracias. Sí, alguna intervención máis? Adiante, señor. Sí, Eduardo, pedichaba. Gracias, señor alcalde. Bueno, empezando por este último, non? É dicir, que di usted que máis participación non pode haber. Oiga, é que a participación está canalizada. É que o primeiro punto de orden deste tema é que ustedes modifican ou pretenden modificar o regulamento de participación cidadá, porque resulta que queren ir máis alá, pero que todo o que está non o recollen, non o fan. Pedímoslle desde o BNG a convocatoria do Consello de Participación Cidadá para liberar sobre o asunto. É dicir, non teñen ningunha intención de cumplir o que xa temos no Consello de Participación, no Regulamento de Participación Cidadá, non vai valer de nada unha reforma no sentido que sea, porque xa se ve a intención que teñen de dar cumplimento. Di que isto xa o pediron os veciños. Oiga, eu creo que os grupos da oposición que nos acompañan, os outros grupos que poderán decir o mismo que nós. Nós non asistimos a unha convocatoria do Consello de Participación Cidadá para deliberar sobre estas cuestións. E somos membros. Entonces, eu creo que aquí, desde logo, redondéase o pleno de hoxe, non? Respecto do da Praza Galiza, usted está contando la versión para niños. É dicir, eso era un terreno municipal que se enasena para facer un aparcamento, véndese o subsolo para facer o aparcamento, o do subsolo tiña que construílo e decidir que facía ca cuberta, a cuberta cede ao Concello de Culleredo, o Concello de Culleredo decide se o acepta ou non en esas condicións. E acepto nunhas condicións que o xuez di, Dios mío, como se pudo recibir isto así, que está feito un desastre, non? É dicir, que hai mostras sobradas dos peritos de que estaba feito un desastre en aquel momento. Entonces, agora hai que facerse cargo de algo que o promotor fixo mal, horriblemente mal, e que ustedes recibiron igual. Entonces, claro que podemos falar de pufos, a eso me refiro dos pufos. É dicir, que se facemos as cousas mal, acaban derivando por estes derroteiros. E do Centro Logístico de Transportes, outro tanto. Oiga, é que usted volve a contar a versión para nenos. Pero do que non nos conta, poderíamos, incluso, como dixen antes, facer un pleno monográfico. Pero, oiga, verdad que non se reuniu en ningún momento a Comisión de Seguimento ao largo da vida da concesión? Verdad que nunca se lle reclamaron os incumprimentos? Que está recollido así na documentación do pleno de cando se delibera o rescate da concesión, Eu estaba ali, e moitos dos que estábamos aquí, estábamos ali. É dicir, en ningún momento se lle reclamou ao largo da vida da concesión que estaban incumplindo as condicións. Entonces, donde tiña que haber un hotel de 4 estrellas, donde tiña que haber unha ITV, donde tiña que haber unha estación intermodal, etc., un área comercial, etc., non se fixo nada de eso. E o resultado é que donde tiña que haber todas esas cousas non as hai. E cando se rescata a concesión e se fai unha liquidación, hai unhas valoracións, vale? E, de fruto desas valoracións, daba un resultado positivo. E resulta que esas valoracións polas que se rescata a concesión, non se sabe por qué, lévase o inventario municipal por uns valores superiores. E iso, di vostede, é que é unha sentencia judicial e non se ganou nin se perdiu nada, como non? Si daba un resultado favorable ao Concello, tiñannos que pagar 1,5 millón. Si nos tiñan que pagar e agora lle temos que pagar, non perdimos nada. Sí que perdimos. Perdimos a diferencia, casi 2,5 millóns de euros. Sí. E iso por qué? Por que ganan unha sentencia de algo que supostamente debería estar ben feito? Pois porque queda esa porta aí inexplicablemente aberta
para que o recurrente acabe explotando esa canteira e diga, é que aquí hai unha historia que é de Queixón, verdad? Si ustedes me expropian, si me rescatan a concesión dicíndome que isto vale 100 e me meten no inventario por 150, estáme dicindo que non acertaban cando dicían que valía 100, sino cando vale 150. Por tanto, temos que partir deses valores de partida. E iso é o que cambia a situación de que, donde nos debían 1,5 millón, debemos agora 1,5 millón. Entón, non conta a versión pa nenos, non cola, verdad? Entón, estas son dúas cuestións moi gordas. Moi gordas e que son derivadas de gobernos seus. Por tanto, procede depurar responsabilidades, procede saber que está pasando, procede saber determinar que non volva a pasar, de que se coñeza aquí, bueno, cales son as consecuencias de facer este tipo de barbaridades, vale? Porque estamos xogando con as cousas de comer. Non é a primeira vez que temos que pagar cantidades millonarias por sentencias por cuestións aberrantes. Recordemos aquel terreno que se adquiriu para o Colexio Río do Burgo, non? Acabamos palmando 1,5 millón de euros por 3.000 metros de zona verde. Bueno, é o que nos quedará por saber, supoño, que saberán vostedes bastante máis que min do que nos falta por saber, que máis haberá por aí. Simplemente, señor Chouciño, no que respecta ao CLT, esas conclusións, porque claro, escoitando a vostede, calquera se preocupa. Esas conclusións ás que chega vostede, as analizou vostede personalmente ou algún xurista complementou o que vostede está a dicir, facendo aportacións e estudios ao respecto? O sea, vostede non chegou a esa conclusión sin consultalo con un experto en materia legal, non? Son conclusións ás que chega vostede, personalmente. Non están avaladas por un xurista. Eu tuve acceso a sentencias. Pero vostede non está analizado todo o que vostede di é colleita propia, sin o análisis de xuristas, de letrados, de persoal especializado nesta materia. Entendo que é unha conclusión persoal, unilateral. Todo o que estou dicindo está na sentencia. Bueno, eu só quería preguntar de eso, porque se non me presentaba ese xurista e, lóxicamente, pois o traíamos pa aquí, porque escoitando a vostede, pois sería unha maravilla. Pero se a conclusión a que vostede chega é súa, pois o que lle falta é o complemento de persoas cualificadas que o ratifiquen, como si as temos nós. Permítame que me defenda desto. Sí, claro, hombre. Da mesma maneira que analicei... Si o está dicindo vostede. Da mesma maneira que analizamos a trayectoria da concesión da Garrocha, está no xulgado, acusada de que é unha posible prevaricación. Perfecto, posible, efectivamente. Pero, bueno, me satisface e me insatisface, por outra parte, saber que son conclusións unilaterais. Procedemos á votación deste punto. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Moi ben, pois moitas gracias e boa tarde. Bueno, vamos.